Despois dunha tempada espectacular na que se ten proclamado campeona galega de bandeiras, campeona de España na categoría xuvenil e campeona de España absoluta tamén na modalidade de bandeiras, Valeria Gómez, 15 anos, carballesa, marchará ao luns rumbo a Francia para disputar o Campeonato do Mundo. Valeria, eres consciente do que supón eso dentro da historia do deporte en Carballo? A primeira carballesa que vai participar nun Campeonato do Mundo? Sí, a verdade é que estou bastante contenta e non mo esperaba así de golpe, pero mellor que sea esta edad e poder ir mellorando co tempo. Aparte que vas a ter rivais de moitísima categoría, os mellores do mundo van a estar aí. Como te plantexas a nivel persoal ese reto? Bueno, sempre me din que vai sin presión, pero algunhas persoas xa as conozco, como as francesas, que xa competín con elas, pero bueno, eu vou dar o máximo e a ver que sale. Que supuxo para ti este ano de tantos premios, de tantos recoñecementos, de tantos éxitos? Máis que nada, felicidade, porque, a ver, podía esperarme algunhas cousas, pero non todo, empezou a vir e moi feliz. Bueno, moi feliz, supoño que tamén estará o seu adestrador, o director deportivo do Sisca, Óscar Vázquez, para o clube, que supón é o feito de que Valeria vai a competir no Campeonato do Mundo. Pois, como ben dixo Valeria, é algo que vamos tanteando secada desde o medio da tempada, non é algo que collamos de inicio, porque sempre planificamos un poquinho todo desde setembro, e nesta ocasión, ao ver que podíamos acceder a algo que ata agora non plantexáramos, puxamos toda a carne no asador, como se soe decir, e intentamos levala, e así foi. Traballou moi ben a nivel de adestramentos e psicolóxicamente, afrontando ben as competicións, e vémola tan preparada que temos que darlle a oportunidade a ela e nós aproveitala. Ela fala de felicidade, evidentemente, a nivel persoal, pero a nivel de clube e de equipo foi unha temporada extraordinaria. Sí, a verdade é que sempre plantexamos uns méritos a obter ao final de tempada, pero neste caso ela contenta, nós contentísimos, sobre todo porque é unha deportista que estuvo sempre no noso clube, é dicir, desde a base sacamos un proxecto que funcionou perfectamente, que sabemos que ten moito futuro, é dicir, algo que, vendo como están saindo os éxitos, agora o que pasa é que nos temos que plantear algo máis grande. Entón, nós contentísimos, tanto a directiva como os adestradores, como os compañeiros, estamos todos moi contentos e con moitas ganas e dándolle moito ánimo para que este novo reto se cumpla do mellor xeito posible. O que está claro é que a Valeria, aparte de nadar, o que lle gusta moito é correr, non? É Valeria? Sí, bueno, a verdade é que me gusta casi máis nadar que correr, pero dáseme bastante mellor correr. Porque a proba de bandeiras implica fundamentalmente esa capacidade, non? Sí, con bandeiras xa levo desde pequeniña, gustoume sempre moito. A verdade é que tens que tamén currarte un pouco que é a salida e a técnica bastante. Porque cantos anos levas no Sisca, Valeria? Levo desde os 3 anos e parei con 7 máis ou menos porque me veu unha alergia ao cloro e volvín con 8, 9 máis ou menos, e hasta agora con 15. O sea que o teu medio é a piscina casi, non? É o mar. Sí, todo piscina e playa. Bueno, que posibilidades vedes vos a Valeria? Imagino que non vai con aspiracións altísimas, pero sí con posibilidades, non, de acadar un bo resultado. A ver, as aspiracións sempre de entrada nun campeonato deste nivel son aprender. Aprender, por qué? Porque cando a oportunidade de ir a un campeonato do mundo, algo tan importante, sempre tens que aprender por se acaso o repites esa experiencia. Vas a tantear os rivais, vas a ver que xente ten 15 anos como a ti, ou neste caso como a ela, se van a seguir progresando, como vai a ir todo. O noso obxectivo, falámoslo moito, sempre é subir posición a posición. Temos cuartos de finais, chegar a semifinais, despois final. Final son os 16 primeiros. E unha vez estamos na final, a mentalidade ten que ser moi clara. Quero chegar a ser o primeiro, porque así cumplimos calquera dos postos que queden por debaixo. Ben, supoño que non é fácil para un club como o Sisca acudir a un campeonato do mundo. O feito de que se celebre en Francia facilita as cousas. Imagino que se fora en Australia, por exemplo, sería un pouco máis complicado, non?
Sí, certo, nese caso temos a sorte que este ano tocou en Europa, ademais cerquiña en Francia. Económicamente é algo moi difícil de que teña viabilidade. Hai que recoñecer que gracias ao apoio sobre todo do Concello, que se involucrou moito tan pronto soubo da nosa intención de levar a Valeria, estáse nos facendo moito máis liviano e pensamos que gracias a eso sí podemos decir que vamos a acudir ao Campeonato do Mundo, porque as ganas e a ilusión tiñámolas, o tema económico estámoslo xestionando o mellor posible e os apoios que recibimos pois son moi importantes. Imagino que en toda actividade deportiva é importante contar con apoios, en primeiro lugar das bases, dos rapaces, das súas familias, porque vos traballades fundamentalmente coa base. Como está o mundo do salvamento e socorrismo, esa actividade en Carballo, está suficientemente implantada? Está implantada, realmente está implantada. Cada ano somos máis, cada ano incluso quere entrar máis xente. Nós incluso ahora mesmo limitados por capacidade non podemos coller a máis. Sabemos que a xente quere vir, que lle gusta, que veñen a facer probas, veñen a ver como funciona o desalvamento. Xa non é un deporte descoñecido, xa é algo a nivel moi grande. Incluírono nos Xogos Atlánticos, algo que hasta agora non estaba incluído, hasta hai uns aniños. Entón, está collendo unha dimensión importante a nivel mundial, aínda máis grande da que tiña, en países como Australia, Nova Zelanda, pois sí que xa teñen de sempre. Pero, sin embargo, ahora en España, gracias aos resultados, ao bo traballo de moitos clubes de España, de centro incluso, os clubes do centro da península incluso teñen moi bons resultados en praia. E iso axuda a que se vai coñecendo un poquinho máis, e en Carballo está empezando a coller un certo arraigo que se agradece, evidentemente. Valeria, e xa para rematar, ti a título persoal, que esperas ti do salvamento e socorrismo? Que che está aportando e que esperes que che aporte no futuro? Bueno, sobre todo os compañeiros son o mellor, porque, por exemplo, os compañeiros do meu club levan-me animando desde o primeiro día e apoiándome sempre, pero tamén é que é un deporte diferente, mezclas todo, para min é que é cumprir o meu soño. Pois esperemos que ese soño se cumpla tamén en Francia e que disfrutes, que aprendas e que volvas, si pode ser, con algún premio. Moitas gracias aos dous. Sí. Gracias.